vamos a votar a favor. O que sí, quería que se me aclarase antes, porque eu entendo que este párrafo que se onde dictaminan os criterios para que as asociacións se podan acoller ou non, dice que os impostos a favor dos inmobles nos que se desenvolva unha actividade económica. Entendo que hai algúns locais de unha asociación que sí desenvolvan unha actividade e ten encaixe perfectamente, pero habrá algúns, o mellor, que non desenvolven unha actividade e actualmente están pagando IBI. Entón, como se vai dar encaixe un pouco a estas asociacións que o tiñen como máis complicado para justificar esta actividade económica? A ordenanza está redactada A ordenanza está redactada axustándose á realidade. Creo que son 8 asociacións as que neste momento están pagando IBI. O motivo de por que unhas pagan e outras non pagan non vou entrar ahora en ele. E vou a repetirme, nós estamos completamente de acordo que as asociacións con un motor cultural deste Concello tan importante que nós, do Concello, as apoyemos e apliquemos esta exención do IBI. Simplemente que hai algunhas asociacións que este grupo interpreta que o mellor non o ten fácil justificar esa actividade económica para poderse acoller esta exención do IBI. Simplemente a pregunta miña era iso. A continuación tamén decir de que, bueno, aquí... ¿Sí? Todas teñen fácil porque é gasto corriente. Bueno, aquí falando que tiñan unha actividade económica. Eu entendo que non todas tiñen actividade económica. Todas teñen gastos. Porque todas si teñen local teñen gastos. Gasto corriente, non? Si vos me decides que para todas é fácil justificalo, perfecto. A miña preocupación é que todas... A sabe que é sobradamente fácil justificalo porque sabe justificalo outras veces. A miña preocupación é esa. Gasto corriente, si tes local, tes gastos de A nosa preocupación deste grupo é aclarar ahora e saber que todas as asociacións se poden acoller a esta sección de IBI. Se vostedes me dicen que se poden acoller, pois non hai nada máis que preguntar. Todas se poden acoller. Perfecto. E agora volver a recordar, unha vez máis noutro pleno, que é necesario uns criterios para a exención do ICIO, algo que están demandando os técnicos do Concello para poder tamén realizar o seu traballo. Igual que aquí, pois, os criterios están definidos na exención do ICIO e falta eses criterios para poder acollerse asociacións e os técnicos poden desenvolver pois, o seu traballo con realmente uns criterios para a exención do ICIO. E simplemente recordalo unha vez máis. Grazas.